Ha sido una malata con triunfo do Racing de Ferrol ante o Silva, Gus. Puidemos ir a poucos partidos, pero eliximos ben porque de 30 goles que houve na terceira, temos 17. 4-2 gañou o Racing diante do Silva. Esta manobra de Joselu a min pareceme maravillosa. Como consegue dar a volta. Bueno, Racing, que é un equipo cunha pegada arriba sensacional. Sí, para mí sigue sendo favorito, ainda que este aí abaixo, creo que ten unha plantilla amplia. Pero abaixo xa é quinto. Sí, bueno. Que non estea entre os catro primeiros. É que, claro, sorprende tanto que non estea de momento arriba de todo, que dís, pois, pero é que está con 11 puntos. Bueno, pero tamén é certo que chegaron as fichaxes un pouco máis tarde, que se está a facer, pero creo que é un equipo que para mí vai estar pelexando polo primeiro posto, non? Empate do Silva de Mauro Lois e despois chegaron 2 goles na segunda metade pro Racing, 2-1 marcado por Joselu, 3-1 anotado por Javi San Martín. Puxolle emoción o Silva o treito final do partido. Isto, se o Racing quere estar arriba, vai non ter que mellorar, sí, porque marca porque moito, pero recibe, está recibindo moitos goles. Sí, sí. Este gol, por certo, dun exxogador do Racing, como é Aarón, e un Racing que ia sentenciar con ese... Ti como lle dís, Óscar? É un pase a rede. Pase a rede de Pablo Rey. De toda a vida. Fantástico. Es un golazo, es un golazo. Sí. Pablo, vamos, hay que poner donde quiere, ya lo sabemos. Es que hay raquetas de Federer y hay raquetas, otras raquetas. Efectivamente. Esta es la raqueta de Federer, ¿no? Don Pablo Rey, marcando.